Sí, non é unha broma. Despois de moitísimo tempo, volvemos coa televisión máis famosa do noso cole. Queridos compañeros e compañeras, hoxe imos facer un resumo dun trimestre que pasou tan rápido que nos deu tempo a decir volta ao cole. E falando de voltas, en setembro empezamos o gran proxecto do cole, a volta ao mundo. Cada ciclo representa un continente diferente. E atención, porque moi pronto poderemos viaxar sen avión ni maletas, grazas ao pedazo de mural que se está preparando na entrada do cole. Prometemos non perder o pasaporte. Coa chegada do outono, tocou celebrar dúas festas, o Samaín e o Magosto. Queremos agradecer de corazón aos avós, aboas, mamás e papás que viñeron a axudar a asar as castañas e a repartir os boliños. Porque hai que dicilo claro e alto, estaban deliciosos. Neste trimestre tamén vivimos un momento de moita emoción, co simulacro de incendios. Viñeron todos os corpos de seguridade e foi tan realista que ata saía fume do segundo piso. Tranquilos, non era de verdade, pero parecía unha peli. Gracias a este simulacro aprendimos como actuar nunha emerxencia, a non correr, a non berrar e a escoitar sempre aos profes. Outro día moi especial foi o Día da Discapacidade, que celebramos xogando e aprendendo cos profes de Educación Física. Foron uns xogos nos que entendemos que todos somos diferentes, pero todos podemos xogar xuntos. E ademais, pasámolo xenial. E atención, porque tamén participaron os nenos e nenas da escola infantil, uns auténticos campións e campeoas. E agora sí, neste resumo a toda velocidade, porque se contamos todo non acabamos nunca. Imos ao importante. Chega o momento de falar do gran día de Nadal. O venres comezaremos cantando as tradicionais panxoliñas por cursos. Iremos ao patio de infantil para escoitar as voces dos nosos compis, que seguro que o fan espectacular. Despois chegan as esperadísimas campadas do INSOA. E algo nos di que se van celebrar por todo alto. E como remate perfecto, chocolate quente con churros. Iso sí, lembrade sempre seguir as indicacións dos profes. O día rematará na aula celebrando cos nosos compañeiros o final deste trimestre e o comezo das vacacións. Por certo, novidade importante. Este curso as notas enviaránse por avalar, toca digitalizarse, incluso no Nadal. E antes de marchar, unha pregunta moi importante. Como quedaron as vosas portas de Nadal? Haberá que esperar a volta das vacacións para saber quen gaña. Moita sorte a todos e todas. Agora sí, despedímonos, desexándonos un bo Nadal e un feliz ano novo. ¡Ata a próxima edición de Micronovas! Ata a próxima!